artrose democrática que padece este Parlamento. Un Parlamento no que sesión tras sesión o presidente se nega a responder as preguntas que llefan os grupos da oposición, convertíndose o máximo responsable do Goberno de Galicia na oposición da oposición. Un Parlamento que a través do grupo mayoritario veta a constitución de comisións de investigación tan importante como aquí citada hai un momento a comisión de investigación sobre o acontecido en Angrois ou a parálise da comisión de investigación das caixas de aforro. Pero non só comisións de investigación, se paralizan comisións de estudo para nada, que para nada deberán de ser peligrosas para o statu quo deste goberno, como unha comisión de estudios sobre a situación do galego que preocupa tanto a cidadanía, ou comisión de estudios sobre a situación do ensino no rural, que como todos sabemos é agónica. Un Parlamento blindado, onde se castiga os grupos e mesmo os diputados díscolos, onde se limita a asistencia da cidadanía á tribuna. Ollen as súas señorías, a tribuna hoxe se fala de participación, unha tribuna baleira, cando se fala de algo esencial para o funcionamento da democracia. Por iso, a lei que hoxe vai aprobar o Partido Popular non é máis que un vago intento por disimular a falla de compromiso democrático detectado e constatado no goberno galego pola cidadanía. Unha falla de compromiso democrático que se ve acompañado por unha profunda crise de representatividade das institucións públicas, pero tamén unha profunda crise de identidade dos partidos do réxime que asumen agora unha linguaxe e unhas demandas sociais que ata aí pouco despreciaban, porque esa é a realidade. A través dun exercicio de impostura política ou de transformismo, no máis puro estilo do Risorgimento italiano, que tan só reflicte o seu desesperado intento por manterse no poder a toda costa. Porque coincidirán as súas señorías en que, independentemente da perspectiva que empreguemos, a nosa democracia non goza precisamente de boa saúde, nin tan siquera de boa consideración social. A pretensión de reducir a democracia a un mero mecanismo de selección de élites, iso é, na práctica, está a ser impugnado por unha cidadanía que se sinte cada día máis defraudada, como demostran os elevados índices de abstención e desafección que adoitan producirse nas convocatorias electorais, unha convocatoria tras outra. Pero, ademais, esta desafección ven acompañada por sistemas electorais escasamente proporcionais, por barreiras electorais arbitrarias e pola ausencia de mecanismos eficaces capaces de combater a fraude e a corrupción que asola estas institucións. Estas e outras técnicas non son males casuais, senón que operan na práctica como un filtro á hora de determinar que grupos sociais e políticos poden estar ou non nas institucións e podan acceder aos gobernos. Por outra parte, o papel exercido polos poderes mediáticos e os medios de comunicación está a provocar un efecto devastador sobre a liberdade de crítica e o pluralismo político, permitindo que unha reducida minoría económica e financiera controle e aniquile os dereitos civís, políticos e sociais de amplas capas da sociedade, ao mesmo tempo que se fai dona absoluta dos resortes institucionais básicos do noso réxime político. Esa é a grave situación da nosa democracia. O tipo de democracia que se está a promocionar e que promocionan as oligarquías políticas e financieras adoita a limitarse a unha democracia de representantes ou de partidos, proxectando importantes limitacións sobre outros ámbitos de participación como son os centros de traballo, como son os barrios, como son as escolas, onde de verdade tamén reside a democracia. E deste xeito, o único que se ten concedido á cidadanía é unha especie de ilusión democrática, ou cando menos, unha democracia de baixa intensidade como a que temos na actualidade. Non é pois de extrañar que a cerrada e incondicional defensa que os poderes fácticos fan do actual sistema democrático se entregue de xeito afanoso habitualmente a tarefa de disimular a deformación dos principios democráticos máis elementais. Así, con frecuencia se presentan reformas e normas que, baixo a apariencia democratizadoras, non son máis que un mero exercicio de reformismo social preventivo
ou de contención, ou do que Gramsci denominaría revolución pasiva. Este é o caso da norma que agora nos ocupa, un mero exercicio de reformismo social preventivo. Por iso, e frente a este escenario de anemia democrática, urxe a activación de mecanismos de participación cidadá, de mecanismos de control do poder máis efectivos e incisivos, de leis electorais máis representativas, de liberdades amplas de expresión e de asociación, de defensa do ben común. É necesario cambiar o paradigma segundo cal a democracia é un don concedido, estático e constituído, para pasar a ser entendida como un movimento aberto, dinámico e impulsado polo permanente alento constituinte da cidadanía. A democracia só poderá ser rehabilitada mediante o impulso dun profundo cambio dirixido a transformar a democracia representativa en democracia participativa, conquistada día a día, con acordos, sí, pero tamén con desacordos, con consensos tamén, pero tamén con disensos, sempre dirixida a consecución de relacións sociais máis xustas, igualitarias e afastada do despotismo do privado no que estamos instalados. Os poderes políticos deben comprometerse no establecemento de canles materiais necesarios para facer efectiva a participación cidadá na vida política. Non pode ser unha mera declaración de intencións. Deben proporcionar a información, o coñecemento e a motivación necesaria para permitir que as persoas despreguen as súas capacidades participativas, entreguen todas as súas posibilidades para expresarse, crear, organizarse e intervir sobre todo aquilo que é esencial e relevante para as súas vidas. A finalidade última dos procesos de participación cidadá non é só permitir a participación, senón conseguir condicións sociais para que toda a cidadanía teña as mesmas oportunidades de expresarse, de opinar e de participar en condicións de igualdade sobre todo aquilo que lles afecta. En definitiva, todo o contrario do que esta mal chamada lei de participación contén. Unha lei de participación que se concreta nun intento de inxectar unha ilusión participativa a unha cidadanía que é tratada como un suxeito político inmaduro con esta norma. Unha lei que ademais consolida, máis se cabe, como decíamos, unha democracia representativa sen producir ningún avance na democracia participativa. De feito, a lei contempla, por unha banda, medidas xa existentes, como é o caso dos cambios na iniciativa legislativa popular xa impulsados, neste caso, polo Bloque Nacionalista Galego. E, por outra, darlle apariencia normativa a fórmulas xa practicadas neste Parlamento, como é o feito de que a cidadanía presente iniciativas a través dos grupos parlamentares da oposición, algo que xa se fai de cotío. Non hai sesión plenaria onde os grupos da oposición, calquera deles, traiga algunha iniciativa presentada ou defendida pola cidadanía. Nos entendemos que o impulso participativo ou é decidido, ou é concreto, ou é unha simple farsa, unha nova fraude democrática, outra fraude democrática máis. Por iso, no caso de Alternativa Galega de Esquerdas, presentamos 19 enmendas que conteñen non só medidas concretas e reais, senón tamén novos canles, novas medidas para permitir a verdadeira participación. Así, a enmenda 4, 5 e 6 están dirixidas a permitir non só que os cidadáns podan presentar proposicións non de lei, como xa fan, senón que as podan defender por si mesmos, garantindo ademais que en cada pleno e en cada comisión se permita cando menos a defensa dunha proposición non de lei cidadá por parte dos cidadáns en primeira persoa. Enmendas como a 6, 8 e a 9, perdón, que na mesma dirección pretenden permitir que os cidadáns podan realizar por si mesmos unha pregunta ao goberno en cada pleno ou comisión. Enmendas como a 10, 11, 12 e 13, que abordan os mecanismos para permitir que unha comisión premotora cun determinado número de firmas, porque eso sí é unha cuestión obxeto de debate, pode impulsar a constitución dun debate público participativo sobre un determinado tema de especial relevancia social. Que medo ten, que medo pode ter o goberno galego a que se abra un debate público social participativo sobre temas que preocupan de xeito especial a cidadanía.
Emendas como a 14 e a 15, coas que regular as consultas cidadás para que a cidadanía poda expresar a súa opinión e decidir sobre temas de especial trascendencia. Porque se entenda a democracia como un exercicio de depositar o voto na urna e entregar un cheque en blanco ao goberno durante 4 anos. Nos entendemos que esa é unha visión pobre e empobrecida do que tengas que ser a democracia conquistada e consolidada día a día. E defendemos a través das enmendas da 18 e da 19 o establecemento de orzamentos participativos, de xeito que colectivos, asociacións e axentes interesados ou mesmo persoas colectivas ou asociacións afectadas por estes orzamentos podan participar de xeito efectivo no trámite e nas comisións de debate dos orzamentos de Galicia. Porque entendemos que os orzamentos son un elemento central á hora de definir as políticas e os servicios fundamentais que afectan directamente á cidadanía. Os orzamentos participativos non poden ser unha ventana nunha páxina web onde depositar suxerencias. Nos entendemos que ese espacio web definido polo goberno galego como Lexisla cos nós é un auténtico fracaso. Revisen as súas señorías as achegas que teñen cada unha das normas que aprobamos neste pleno extraordinario e verán como hai, na maior parte dos casos, 0 achegas, 0 suxerencias. Hai que tomar medidas proactivas que favorezcan a participación. E finalizando, polo principio, presentamos unha emenda a número 1 para que a norma inclúa no seu ámbito de actuación a todas as persoas residentes en Galicia maiores de 16 anos. Nos entendemos que se unha persoa maior de 16 anos ten a posibilidade de, e as obrigas laborais correspondentes que establece a legislación laboral, ten, dende logo, as obrigas e responsabilidades penais, pois tamén ten que ter a posibilidade de participar. Mas cando esta lei simplemente utiliza a cidadanía para impulsar medidas, porque é o goberno sempre, é o Parlamento quen media, utiliza, dende logo, o Parlamento como mediador desa participación. En definitiva, presentamos medidas dirixidas a favorecer a participación real e non, dende logo, a permitir que se consume esta farsa, como seguramente se consuma coa aprobación desta lei, que, dende logo, non vai a permitir unha participación real da cidadanía. Non contende con nós para elo e, por eso, nós, dende logo, imos a votar en contra do dictamen desta lei. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señor Vázquez.